O talento, a xuventude e a ilusión que xeran lévanos hoxe a analizar o fenómeno musical do momento. Falamos do asombroso caso das Tanxugueiras. E este vídeo creo que superou as 300.000 visitas. Sí, pois sí, estamos aínda flipando nós. Conseguiron que a música en galego soe en todo o mundo. Son revolucionarias, pero cantan dende a tradición. Antes outros amoriños eran gran regalo velos, agora tanto me dá malos como a perdelos. Ai, A tradicional é o tradicional, pero se hai que cantar reggaetón tamén se canta. como queres dar, despois de bello a lo de salar, a lo de salar, a lo de salar, e ti telo non mo queres dar. Xa eran o grupo do que todo o mundo falaba, pero non quedaron aí. Os eurofans queren que as Tanxugueiras representen a España cantando en galego. Sí, señor. Con Eurovisión desatouse a loucura. Ir ou non ir ao festival xa era o de menos. Temos moi claro que se imos é porque a xente que nos votou foi porque escoitou a nosa música, a nosa forma de ser e a nosa forma de actuar, polo tanto, é algo que non podemos perder. Este é o seu momento. E digos unha cousa, algo da súa enerxía seguro que se nos pega a todos cantos comenzamos este ano con elas. Veña que imos. Tanxugueiras, as mozas fermosas da Galiza enteira. Sobráballe esa chispa e frescura cando as descubrimos. A súa carreira só podía ir a máis, pero coñezamos o principio da historia. A de tres mozas afeitas a cantar e tocar dende pequenas. Eu creo que desde a barriga de miña nai, que nos cantaba moitísimo. Olaya e Isabela Maneiro criáronse a carón de Santiago, no concello de Teo. Olaya e Isabela. Susana, parecense en algo? Bueno, en algo, no pelo non, no peiteado non. Bueno, contádelle que é. Bueno, conta Olaya, porque sempre vai dicir somos gemelas univitelinas. Dende pequenas tocaban e cantaban na asociación Amámoa de Luou. Fomos a clase de baile hasta os 12. Hasta os 12. Despois deixámoslo. A ver, ela segueu. Estas dúas, pois ahora mismo, as miñas mellores amigas, as miñas compañeiras do día a día. Vaya. Aida Tarrío medrou preto do mar, en Ribeira. A afección pola música venlle de familia. A avoa tocaba pandeireta. E a verdade é que mola moito ter unha boa que sepa tocar así como sabían as de antes. Ela aprendeu a facelo na asociación Taume e co seu grupo de baile tamén nalgunha ocasión visitou o lugar. Como se coñeceron e formaron o grupo, xa o contan elas mesmas mellor que ninguén. Olaya, Isabela e, atención tamén, Aida. Aida, non Aida, Aida. Como vos xuntastes as tres? Eu fun a un serán en Couso, ali conocín a Olaya, a raíz dunha amistade decidimos xuntarnos na asociación de Luou, en Aldomir. Eli foi onde conocín tamén a Isabela. Cando veo a Aida cantamos a todas horas. Cantamos cando estamos na ducha, cantamos cando estamos facendo de comer. Onde poida cantar, eu sempre me poño a cantar. Ao principio gosto un pouco. Canta hasta no baño, e non duchándose. Seguimos indo de festa e dixemos, pois vamos a facer un grupiño pequeno para as festas, e dai. O noso proxecto naceu sin pretensión de nada máis que ir a tocar o serán e pasalo ben, pero pouco a pouco fomos profesionalizando ata día de hoxe. Tanxugueiras foi un paso moi crítico para a miña carreira universitaria. Agora que non están as túas compañeiras, Olaya, ti esa que mellor canta das Tanxugueiras, non? Pois non. No. Ala, unhas sin as outras non facemos nada. Ai, mira como defende, eh? Está cheo de casualidades e boas ocasións que hai que saber aproveitar. E bastante diso deuse nas súas orixes. As Tanxugueiras volvéronse virais por cantar na parte de atrás dun escenario en Glasgow. Iso é certo ou iso é falso? É raro. É raro. Raro é. É raro. Raro, sí. Cantar na parte de atrás é raro. Sí, bueno, a verdade é que non vamos a mentir. Chegamos de cantar, caí con licor café, porque había licor café.
En Escocia. No, pero levámoslo. Moi ben. Había. Entonces, aí copita de licor café, nos ali todas, eles cantaban, nós tamén. Entonces veu un chico e empezou a gravarnos. Sen disco ni moita traxectoria aínda, convidáronas a sustituir o vocalista da banda das Crechas no Celtic Connections de Glasgow no ano 2017. Este vídeo delas, grabado por un músico escocés durante un descanso, fíxose viral. Todo o mundo empezou a falar xa das tanxugueiras. Y yo como no soy reina, no quiero que me desprecies, amor mío del alma, como no vienes a cumplir la palabra que dada tienes. Y este vídeo creo que superou as 300.000 visitas. Sí, pois sí, estamos aínda flipando nós. Era un momento moi importante, non? E realmente, bueno, non é que o fixeran ben, é que o fixeran máxico. Donald Shaw, digamos o jefe do Celtic, díxonos: e estas mozas, que fan que non están xirando por todo o mundo? Ata o 2018 non publicaron o seu primeiro disco, pero non paraban de sacar temas e xa estaban máis solicitadas cos tonechos nos mellores tempos. Sei do que falo. Meu pai só me dixo outro día: mira, estou empezando a coller un pouco de asco, porque que non pode salirme na tele, na radio, en tal, e eu, lo siento, papá. Xa sabía eu. Eu son unha mandada, son guiadiña gallosa. O seu é cantar e tocar, pero elas son naturais e moi espontáneas, así que se animan a todo. Por si acaso. Ahora parece que estás tocando baixo. ¿Verdad? O violonchelo. Rápido. Y ahora salimos e rompemos a loncha. Rompemos. Que ben. Un aplauso. Vallao, sí señor. Mira para aí. Miña nai quéreme moito, como a miña nai ningunha, pois a pobriña non come por me deixar boa fortuna. Ea, ea, ea. Miña naiciña querida, vaste deixarme quedar, non ves que sin ti tua filla non se pode controlar. Ea, ea, ea. Ai, la, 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 la. As tanxugueiras namoran por onde pasan. Dende o primeiro día na Galega non lles faltan piropos cada vez que visitan algún programa. Non estou exagerando nada. Eu, desde o primeiro momento en que as coñecín, declareime fan incondicional. Sabes, son moi fan, verdade, non só da música tradicional, senón destas artistazas. Nos imos con vos, con bolas tres, a donde vayades. Son tres mullerazas, son as tanxugueiras. Moi boas noites, gracias por estar aquí con nós. Que vivan as tanxugueiras. ¡Viva! ¡Gracias! ¡Gracias! Sabes cando estás vivindo algo e o estás vivindo como en terceira persoa, cando che pasa algo que ti non estás aí? Sí. Bueno, pois eu creo que é a sensación que temos as tres, non? Que sabemos que está sucedendo, sí, pero a mesma vez estamos aí vendo todo desde a barreira.
hoxe lle tedes vos as pandereteiras daqui? Que se siga tocando, que ninguén pare de tocar, que sigan facendo música tradicional porque é facer país, non? E para nós, cada vez que nos chaman ou nos mandan mensaxes así as nenas que queren empezar a tocar a pandereta, que queren ser tan xugueiras, pois para nós é a alegría máis grande do mundo, non? É a irmandade do pobo ca súa tradición. Non perden ocasión para presumir do noso e reivindicarse como cantareiras e pandeireteiras. E para dicirle a todo o mundo, dices, mira, lo que os estáis perdiendo é por non hablar gallego e non tocar la panderetita, E a pandeireta é o melhor instrumento para acompanhar a vossa música? É o mellor e para nós o máis importante. Non sei, non credes que temos unha forma moi peculiar tamén en Galicia, as cantareiras, ese son gutural. Por exemplo, eso é moi noso, non? A ver, é que date de conta de que nós temos que pasarlle por enriba a unha pandeireta. Claro. A oito. Bueno, claro, neste caso a 3 e xa temos que cantar forte e eu creo que é algo dos cantos tradicionais, non? Hai moitos instrumentos de percusión que ao final comen a voz e non che queda outra que botala pa diante. Esto es lo que nos amamos, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. E como é que se toca bem pandeireta? A nossa Catarina Camacho já foi mostrando, mas há aqui toda uma técnica, certo? Unha técnica moi complicada. É interesante. Sí, é complicada, Ahora vou. Non só tocan a pandeireta, dominan a percusión que dá gusto velas. Ahí vienen las panaderas por la calle de San Juan, engañando a los chiquillos, 4 duros vale un pan. Saben o que é facer recollidas polas aldeas. Gústalles recuperar coplas tradicionais e, se o precisan, adaptalas para narrar con elas historias contemporáneas. Pois se non nos gustaba unha palabra ou esa palabra connotaba algo negativo, pois cambiábamola. Que non quere dicir cambiar toda a copla, senón meterlle algo novo para cambiar o significado. Muiñeira montañesa, nunca vi unha muiñeira tan sincera como esta. Ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Poche falar mal de min, aquela homo contou, sempre quixen ben e quero a quen me desenganou, sempre quixen ben e quero a quen me desenganou, Teño unha erva na horta que rebenta polo pé, tamén tía reventar por decir lo que non é, tamén tía reventar por decir lo que non é. Ay la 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 la, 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 ay la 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 la. Se convirten en todo un referente da música tradicional contemporánea, que isto en principio dice, isto é un contrasentido, non? Non, facédelo moi ben, con un respeto absoluto á tradición, pero tamén estando aí coa música actual. A tradición é a base de Tanxugueiras e queremos estar afincadas a ela todo o que poidamos, obviamente, evolucionar e con todo o respeto que a nosa tradición merece, pero obviamente temos que falar dela e dala a coñecer. Claro, eu cando digo non tes complexo, é que pode ter complexo de baixa, que non teño.
o complexo de guapa. Que tampouco, pero o complexo de falar en galego e de cantar a túa música e que é a túa vida. Nos vivimos a música tradicional e a nosa vida, non podemos comprender a nosa vida sin a nosa música galega. Isto é todo unha mentira, eles en realidade a música tradicional dalles igual, eles o que lle gusta é o trap, é o reggaetón, non? Gustanos todo, calquer cousa, pero a tradicional é o tradicional, pero se hai que cantar reggaetón tamén se canta, Tamén se canta, sí. Reggaetón ou rap, a súa maneira, claro. O tan xurrap, tío, o tan xurrap. A nosa música, a música folk, pero que se pode meter música electrónica polo medio, non? Sí, claro, a ver, vamos, todas as músicas de raíz, todas as músicas de pobo foron mudando e cambiando, pois a nosa música tamén, entón, pois está eso máis purista para que sexa estudiado e se conserve e, pois, outro para que se siga transmitindo. Bueno, vos serades conscientes de que algún día ibades empregar o autotunes para algunha das vosas cancións, sede sinceras? Sí, sí. Sí, non? Nós sempre visualizamos a música así, como Midas, non? O que pasa que todo ten que seguir unha traxectoria, pois empaparte, aprender, pero o autotune, se está ben utilizado e con pequenos, é con unha ferramenta como outra calquera, ou así o vemos nós. Nestes tempos a imaxe é parte fundamental da música, e elas sábeno ben. Vídeo a vídeo fóronse animando e plasmando neles toda a súa forza. Fago todo o que eu quero e o que me sale de dentro. Fago todo o que eu quero e o que me sale de dentro. Este videoclip pois era unha reivindicación a que somos Eso. mulleres fortes e libres e mandamos o noso grupo, a que sí? Claro. Nós queríamos homenaxear a todas esas... decirlle a todas esas mulleres que estamos con elas que isto é un traballo de todas e que temos que estar unidas e que non se nos cuarte a nosa liberdade como persoas que somos e que as mulleres temos moito que decidir, sobre todo no mundo da música, que temos moita guerra que dar. A cousa foi indo a máis e cos videoclips transmiten mensaxes poderosas. A idea era que esta canción, a perfidia, trata da deslealtade. Sí. Entonces nós dixemos, vale, pois todo o mundo sufre, ten ganas, hai un momento que hai un momento de ira e hai ganas de tirar con todo e pegar e nós queríamos romper cousas, tiñamos moi claro. Pero, de repente, nos deu a nosa axencia
díxonos, que vos parece que llamamos un coche? E nos, buah, moito mellor do que pensábamos. E eu, pa diante. E despois hai moitísimas coplas que falan de mulleres empoderadas. Hai moitas machistas, o sea, quero decir que o 70% das coplas son así, machistas, pero despois hai coplas con mulleres superempoderadas, por exemplo, Malquerenza, que trata de unha muller que estaba enamorada e despois me dá exactamente igual que te den, pero con palabras máis... De desamor, pero non o desamor destes románticos de... Me muero, te quiero. No, desamor de... Veña, se acabó. En Desposorio, que estábamos vendo, que é un videoclip moi chulo, tamén fala un pouco da muller obrigada a casar. A ver, a nena se casou. Casouse. Explico eu. No, a nena casouse. Porque ven o mal traer despois. Claro, pero eso se dá na tua imaginación. Ese é algo que non pensábamos en tres, Fran Xugueiras e Xisco Feijóo, protagonistas do último videoclip que o está petando, pero por todo o alto. Midas. É así, non? Ten unha estética un pouco Rosalía. Pode ser, non a de Castro, a das uñas. Sí, pa que mentir. Un ten que ver que ti, ao final, vas te parecer a música que escoitas e a música que consumes. Nós escoitamos música de Rosalía, pois claro que sí. Alguén que empeza a xogar ao fútbol ten dalle rabia que lle comparen con Messi? Pois non, Que ben falado. E a nós que nos comparen con Rosalía? Ole, Rosalía, un saludo desde aquí, vale? En pouco tempo a evolución foi enorme e sorprenderon con producións tan ambiciosas e coidadas como esta. O tema para min fala dun claro empoderamento da muller. Sempre houve cazas de bruxas, porque ao mellor eran máis listas, tiñan os conhecimentos de medicina, podía ser a máis guapa do pobo e xa era pois a filla do demo. Significa liberación, falar de temas tan controvertidos como pode ser a envexa, que todos a sufrimos dun lado ou do outro. Pero foi un momento que en verdad o pasei moi ben e incluso teño que dicilo, un pouco de medo, porque a xente veuse moi arriba, estaba pasando genial, pero unha das frases que máis me gustou foi "Valdes a pagar por todo o que me fixeches", e xa empezamos a reír, tiñamos que estar super serias, pero non éramos capaces de estar serias aí, cunha persoa aí cantorcha dicíndonos todo eso, e a verdade é que foi moi gracioso. Pois vaya por aí por internet, busquen a Tanxugueiras e miren ese vídeo. As Tanxugueiras actuaron na boda dun sultán na India. Iso é certo ou iso é falso? Que non é... Sultán... Veña, pois, falso. Iso é falso. É falso! Non actuamos na boda dun sultán da India, pero sí que eu me colei na boda con un iraní e máis con 2 australianos, e hasta aí podo ler. Un grupo de bandereteiras que acaban de estar na India Pois tocando música galega un festival avalado pola UNESCO, non? Bueno, decir que fomos pioneras en Rajastán tocando as mulleres dirixindo un grupo de homes e iso estamos moi orgullosas. Había que decirlo, vamos. Xuntarse a tocar con músicos de todo o mundo dá froitos sonoros así de sorprendentes.
unha semana despois, onde marchades? A Cuba. Cuba, qué bonita es Cuba, donde los cubanos bailan el bailo. Invitadas pola Universidade Cubana, non? Para que fixéramos ali unha pequena conferencia e tocáramos así en varios sitios. Nos engadimos tanxugueiras viaxeiras. O cantar enche hai alma, tamén enche o corazón. O cantar trae recordos, aínda que ti creas que non é. O cantar trae recordos, aínda que ti creas que non é. Cando canto este cantar meu ramalliño de flores. Cando canto este cantar acórdame os meus amores. Cando canto este cantar acórdame os meus amores. Ai a la la, ai a la la, ai a la la. Ai a la la, ai a la, ai a la. Ai a la la, ai a la la, ai a la la. Ai a la la, ai la la la, ai a la. Tamén se axudan de canto recurso digital se lles pon por diante, e se hai un confinamento que as mantén separadas durante meses, son as primeiras en sacar proveito do peche. Estamos aquí todos os días a 1 da tarde facendo unha tanxo conversa, aquí ao do Bermú. E nada, isto facémolo, como todos os días, para que a xente quede na casa. Por favor, tedes que quedar na casa, porque canto antes quedemos todos, antes salimos. Bueno, non sei se vistes que elas animaron moitísimo a cuarentena facendo tanxu vermús. Contádenos un pouquiño en que consistiron eses Qué tanxu bonita vermús. palabra, Tanxu vermú. Nos metemoslle tanxo a todo, decimoslle tanxubicos, hai xente que nos chama esquizotanxos, pero bueno, eso xa Ese é é outro tema. Pois os dos vermús foi porque nos aburríamos, queríamos saber como estaban pasando os demais persoeiros e ademais era para tocarlle un pouco a moral, Pois sempre íbamos incidindo aí donde doía. E a verdade é que estuveron xente como Galloso, como Guadi, como Sabela, de OT, etcétera, etcétera. Hola! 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 A ver, estamos moi tolas, así que ven e delo pasar. Se me escapa unha teta, avisade, Como faz para ter ese pelazo que tes e como o cuidas na cuarentena? Que tratamientos lle fas ao pelo? Cuspe. Levo todos os días 5 minutos ou 10 do día de confinamento colocando así o micro, porque como sei que dentro de 2 anos pois tendrei un micro aí, pois vou traballando, un micro. Ui, como estamos hoxe! É unha broa de pan, é unha broa de pan, ai a la la, ai a la la. Roupa da miña varanda, roupiña da miña boda, que encha de usar miña roupa, que a roupiña negra bonda, que a roupiña negra bonda. Ai a la la, ai a la la. Ai le le la le la, ai le le la le la, ai le la le le la, ai le le la le la, ai le le la le la. Casadiña non o son, nin sei se me de casar, a palabra teño a dada, e non sei se a cumplirei, non sei se a cumplirei. Ai a la la, ai la la. Últimamente vémolas en todo, e aonde non chegan, mandan recado. Calloso, nos imos a Benidorm, si ti nos prometes que vas mover fíos para que as tanxugueiras demos as badaladas o ano que ven. Querides dar as badaladas pero este ano xa de... Bueno, faltan 3 meses, Este que coincida máis ou menos. Oye, todo. Aínda que non a compartiron con Galloso, foi unha noite moi especial para elas. As grandes protagonistas neste final de ano. Son 3 mullerazas, son as tanxugueiras. Moi boas noites, gracias por estar aquí con nós. Jo, para nós acabar o ano pois facendo música e que toda Galicia poida escoitarnos, porque hai que dicilo, a maior parte dos galegos estamos pendientes das badaladas da TVG.
Puidemos tomar as uvas na súa compaña e empezar o ano coa forza dos seus últimos temas. Celebralo con esta enerxía só pode traer cousas boas. Vímolas tamén compartir escenario con músicos que de primeiras pouco tiñan que ver e con xente moi próxima a elas. E hoxe vou chamar a unhas mulleres moi poderosas. Son 3, pero fan como por 300. Chámanse Tanxugueiras. Cantaron con Uxía, arroupadas ao grande pola Real Filarmonía de Galicia. Encetaron o Xacobeo xunto a Iván Ferreiro e Carlos Núñez. Sacan temas cos amigos que van facendo polo mundo, como Xavi Aburruzaga. Pues en el Festival Celtic Connection en Glasgow nos conocimos una noche después de los conciertos de cada uno y decidimos hacer algo, que teníamos que hacer algo en el futuro, y es el tema Meigas, en el que hemos mezclado galego y euskera en un mismo tema. Hai concertos que se lembran por momentos como este, o que viviron xuntos cataláns La Pegatina. Eurofans queren que as Tanxugueiras representen a España cantando en galego. Sí, señor. Nós empezamos a escoitar Tanxugueiras Eurovisión desde Midas, pero non lle facíamos moito caso, porque eran 3 comentarios. Fomos vendo no Twitter e por Instagram e YouTube que nos iban dicindo Tanxugueiras Eurovisión, pero ao principio pensábamos que estaban de broma ou que nos etiquetaban. Pero claro, despois sacamos figa, a bola fixose máis grande, apareceu a Anquisa esta tan famosa de Eurovisión. E entón nós non tiñamos previsto mandar nada, Pero claro, tampouco nos esperábamos todo este revuelo con Eurovisión, entón sí que estamos sorprendidas e agradecidas. Dixemos, oye, tanta xente apoiándonos e tanta xente animándonos a que presentemos algo, pois creo que é o mínimo que podemos facer. E fixemos a canción. Nós temos moi claro que si imos é porque a xente que nos votou foi porque escoitou a nosa música, a nosa forma de ser e a nosa forma de actuar, polo tanto, é algo que non podemos perder. Agora todo o mundo lles dá os parabéns e loa a súa música, pero é xusto recoñecer a todo un visionario que no 2020 xa dicía isto. Eu teño claro
se nos deixaran a Galicia presentarnos ao Festival de Eurovisión con esta canción, 12 points, ganábamos seguro. E eu estaba tan convencido, pero eu dicía eu recordo unha vez que coincidimos e yo dixen que quedaron con cara, non sei se o soñei ou foi por teléfono, Aida, pero con cara de decir, que estás dicindo, Piñeiro? A Eurovisión. Eu preguntábale, vos sabedes o que é Eurovisión? Dicía, bueno, máis ou menos, viámola, ca familia, con... Digo, é que temos que mandar unha canción en galego a Eurovisión, e vos tendes que ir a Eurovisión. Pois 2 anos despois a chiscadela eurovisiva saía en serio. O seu nome soaba cada vez con máis forza e non deixaban de sumar apoios. De repente hai como un orgullo de pobo que se transmite e que se traslada a todo o mundo. Entón, pois, imagínate. Todo o que veña pois xa é máis Un alado extra. do que nós mesmas nos imaginábamos. E iso é a lectura máis positiva que podemos facer, non? Que xente que incluso non entende galego, pois votara por esta canción. Non temos máis que pedir, o sea, isto xa é unha victoria. Ai, la, parecese moitísimo la, de Maciel. E Maciel gañou Eurovisión, polo tanto, aí o temos, Galicia, a fórmula do éxito. E yo digo... A última vez que gañou España foi con Maciel cantando La, outra muller a que lle sobra atrevemento. E aínda que as tanxugueiras son máis de la, tamén se animaron con este clásico eurovisivo. La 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 la. O fenómeno é imparable e o seu nome soa en todos os recunchos do mundo. Soa daquela maneira, claro. Pois aínda seguimos nas mesmas. Se sabedes dicir Shakira, que problema haberá? Podemos, por favor, as persoas de fora empezar a pronunciar como Dios manda tanxugueiras? Tanxugueiras, as mozas fermosas da Galiza inteira. Ninguén o di correctamente e non se fala de outra cousa que delas. ¿Tanxugueiras? ¿Tanxugueiras? Ahora viene terra de tacho, Tanxuguera. Tanguchera. Están las tanxugueiras. Tanxugueiras. Las tanxugueiras. Sí. Como se chaman elas? Tanxungueiras. Tanxungueiras. Despois preguntámoslle polo nome. Tanxungueiras. Tanxungueiras. Tanxugueiras. E que ten unha técnica, como é que se chama? Unha técnica... O seu nome. Ah, a pandireta. Non, o seu nome. Ah, o meu. Ai. É sempre a lío, tío. Eu chamo-me Aida. O nome do grupo soou tanto que, por forza, tiña que ser palabra do ano. Pois foi. Tenemos que decir la palabra. Ah, vale, tanxungueiras. Tanxugueiras é a palabra do ano 2021 en galego. Tanta alegría. 2 de 3 queremos agradecervos e contarvos o felices que estamos e a ilusión que nos fai ser a palabra do ano. Se a estas alturas non coñeces o seu significado, non será por non telo escoitado na tele. Como? Que non sabes de onde ven a palabra tanxugueiras? Pois que te expliquen elas. É unha toponimia, é o nome dunhas fincas. Aquí en Galicia dáselle nome ás fincas. E entón é do Concello de Ríos,
na provincia de Pontevedra e chamase Tanxugueira. Na provincia de Ourense. Na provincia de Ourense. Que ali, en vez de Teixugo, lle chaman Tanxugo. E entonces supoño que sería un sitio onde había moitos tanxugos, as tanxugueiras, son unhas fincas. Que di que son das poucas fincas as que non chega o lobo pola proximidade ás casas. Entón, bueno, esa sensación de conforto, de non perigo, non é o que queren transmitir na súa música, e tamén pois a falta de medo e innovar, non? Nos din que nos van a deixar as tanxugueiras en herencia e Aida di, ai, non, a mí primeiro desbrosádela e despois dáderma, pero non veño aquí a desbrosar a finca. Debe ser dar un traballo. As tanxugueiras xa fixeron historia. Tiveron milleiros de visitas e descargas nos primeiros días que sacaron o tema para ir a Eurovisión. Xa leva máis de 1,5 millón de escoitas na primeira semana. Así soa a terra. Que nos podedes contar? Que che podería contar desta canción? É moi nos. Implica o idioma, forza e a mesma vez garra e feminismo a tope, que é o que somos nós. Mais nós que nunca. Parade a música, que aquí isto hai que aprendelo. Así que imos a aprender o retrouso. Pois tranquilidade, que che axudo eu. Digo che eu. Ai la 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 non necesita explicación. Ai la la la, ai la la la, ai la la la. Esta noite hai foliada é o mesmo que dicir esta noite hai festa. Esta noite hai serán é o mesmo que dicir esta noite hai festa tamén. Un serán é unha festa que se fai a última hora da tarde. Con todo, o máis importante foi comprobar o entusiasmo que espertan o novo público que conquistaron e demostrarnos que a música en galego non ten fronteiras. Cantar veño eu coa pandeira tan a man, a turuxa canda a min, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar. Coa pandeira tan a man.